Operarios municipais iniciaban esta mañá os labores de desbroce nas inmediacións dos petroglifos dos Mouchos. Facíano baixo a supervisión do arqueólogo Xulián Bustelo, encargado tamén de realizar manualmente as tarefas máis delicadas para evitar posibles danos ao xacemento. Nas mamos, como a meirande parte delas están cubertas, non corren tanto risco as estruturas, pero aquí os gravados están ao aire libre, á vista, entón hai que ter moito cuidado con eles e non podemos andar de calquera maneira. Entón, a zona máis delicada, sin dúbida, é esta. Ademais, como moitas das laxes están fracturadas porque houve procesos de cantería ou por procesos naturais, acumula moito sedimento no medio desas fracturas e nese sedimento medra a vegetación, entón hai que intentar retirala con cuidado de non producir ningún daño ás laxes máis alá do que poidan ter xa. Tras esta primeira actuación nos Mouchos, os traballos terán continuidade na Foxa Bella, seguindo nas mamas dos campiños en Monte Pelotiño ata o Monte Picouto en Burés, completando así o roteiro arqueolóxico do municipio. Solicitamos evidentemente o permiso ao patrimonio, unha vez chegou, pois procedemos a realizar esa intervención con medios propios, personal municipal, unha brigada de obras, algunha empresa contratada tamén, porque son labores que basicamente se fan a man, son manuais para evitar o dano sobre as pezas de pedra e baixo a dirección arqueolóxica de Xulián Bustelo. É un proxecto basicamente do Concello de aposta por intentar manter estes espazos visitáveis de unha maneira digna. Tras estas pequenas actuacións, a intención do Concello nun futuro é adquirir as propiedades nas que se asentan estes restos patrimoniais para deseñar un completo itinerario cultural centrado no megalitismo e arte rupestre. É un proxecto que en algún momento intentaremos complementar coa adquisición das propias parcelas onde están para buscar algún proxecto máis ambicioso que dé a pé a unha pequena musealización in situ destes achados, porque estamos falando de achados de relevancia, son xacementos de relevancia galega dentro do que é o patrimonio galego, do que é o patrimonio estatal, non, a nivel de xacemento.